Xa está en Pontevedra a bandeira que acredita a cidade como futura sede da gran final das Series Mundiais de Triatlón. Unha delegación pontevedresa recolleu esta fin de semana en Abu Dhabi. Constatamos que efectivamente, Pontevedra é un referente a nivel mundial no que se refire á organización de eventos de triatlón. Somos a cidade que máis eventos ten realizado e sobre todo de todas as categorías e polo tanto, hai unha clara, desde o meu punto de vista, avidez dos practicantes do triatlón por vir a Pontevedra no 2023. Non? A cidade celebrará este evento deportivo en setembro do ano que ven. Dende o punto de vista deportivo, o Concello agarda que máis de 4.000 deportistas participen na competición, tendo en conta, sobre todo, que o 2023 é ano preolímpico. As triatletas e os triatletas de élite van a estar aquí porque é a última competición importante tanto para o Campeonato do Mundo, pero especialmente para a clasificación para os Xogos Olímpicos, non? Indiscutiblemente a imaxe de Pontevedra como organizadora de campeonatos do mundo de triatlón está conseguida. Ademais, o goberno local quere dar á gran final un valor engadido. A intención é celebrar numerosos eventos paralelos para animar a veciñanza e atraer os visitantes. Intentaremos facer paquetes de alguma maneira que faciliten que a xente se quede ou veña antes ou quede uns días para facer o camiño. Intentaremos relacionalo tamén co Parque Nacional das Illas Atlánticas, intentaremos relacionalo con gastronomía, coa cultura do viño, coa a ruta do viño das Rías Baixas ou con todo o gran patrimonio histórico, artístico, etnográfico e natural que ten Pontevedra, non? Segundo os cálculos do Concello, en setembro do 2023 pasarán por Pontevedra entre 10.000 e 12.000 persoas.